Para o BNG trátase de algo habitual que se repite todos os anos, o total abandono no que se atopan as rúas do concello, ateigadas de vexetación e con falla de limpeza. Segundo eles, non é un problema exclusivo da zona rural, senón que se dá tamén no casco urbano e nas rúas periféricas a este. Calquera das rúas da Porta do Carmiñal, máis ou menos periféricas, incluso dunha zona que pode ser residencial considerada como é a Virxe do Monte, ou periféricas máis ou menos como Alexandre Bóveda, Atalaya, Dieste, a Tirano Lamas e Andrés, e desde logo todas que están do casco urbano aparecen hoxe en día nunha condición lamentable. Desde a presenza de ratas detectadas incluso que publicadas nas redes, a cheiros insoportables como os de onte na zona dos Xardís Valle-Inclán e dos semáforos, pero tamén o desleixo un día e outro, unha semana, outra, un mes e outro, e 4 anos do mandato anterior que parecen eternizarse en situacións como a que estamos aquí a vivir, ¿no? Tamén lle demandan ao goberno municipal un plan de limpeza das gabias e cunetas no rural, que evite coa chegada das chuvias inundacións de rúas e camiños. Estamos no mes de setembro acabando, estamos a piques de entrar en outubro, posiblemente en comenzo de Iberría, e aquí estamos, sin atender en absoluto as necesidades da cidadanía.